que era o miliario? Pois algo moi parecido como os mojóns que hai hoxe nas carreteras. Durante o Imperio Romano as vías de comunicación se marcaban e aquí, todavía se notan restos, viña información de o sitio onde estábamos, por onde estábamos circulando e por onde íbamos. Estamos en Vilar de Infesta, no lugar, se mal non recordo, creo que le chaman Santiaguinha. E por aquí pasaba a calzada, a ver se non recordo mal, porque a cabeza a veces xa empeza a fallar, pasaba a vía 19 que unía Brácara Augusta, Astúrica, ai caramba que xa non vai salir, Braga, Augusta, Astúrica Augusta e pasaba por Lupus Augusta, tres grandes ciudades do Imperio Romano que tiñamos aquí na nosa terra. Entonces este mojón estaba no que era a vía. Vía que hoxe se sigue usando. Vedes por aquí e por aí adiante. Notei, aparte hai testemunhas, mirai, hai aquí unhas cunchas pasa o camiño portugués. Este é un sitio onde pasa miles de persoas cada ano. Pero vou vos contar algo máis que dice. Isto só podemos encontrar en calquer, todas estas cousas que vos acabo de contar, e de seguro que por xente que sabe máis que a min, as podes encontrar en información, non hai problema de encontrar este miliario que, non sei se dixen, sería do siglo II, 2000 anos casi, e que posiblemente foi posto durante o mandato do emperador Trajano, en galego creo que Trajano, non sei se por aí. Pero o que vos día, dice a tradición popular que cando pasan por aquí os veciños se santigua, porque dicen que este mojón trae boa sorte. E bueno, facer, non vai a ser o conto que estamos a final de ano e nos traiga boa sorte. Tamén a tradición popular comenta de que as señoras que tiñan problemas de fertilidade, fregando a barriga contra o miliario, pois parece ser que algún ben facía. E outra tamén que escoitei e me contaron na zona é que cando un meniño enfermaba e xa a medicina convencional pois non daba feito, a tradición era traer ao neno, poñele aquí arriba sentado e dicen e nos contaron de que parece ser que había moitísimos casos donde este mal desaparecía. Aí queda. Logo xa vos contarei algo máis do sitio. O que si vos vou contar é algo. Este ano, porque ademais pasa pola miña terra, fixen eso, que se piden cousas, eu non pido cousas, vou intentar facer cousas de que todo o camiño portugués, alo menos o que é aquí na provincia de Pontevedra da Coruña, empezar a recoller estas tradicións, lendas, contos que hai. Espero que fora do vosso interés, vale? Eu sigo camiñando. Veña, ata despois.